Galicia e as Rías Baixas xa se promocionan en Fitur. Este mércores arrancou en Madrid a edición número 46 da Feira Internacional de Turismo, marcada tamén polo accidente ferroviario de Córdoba. Que tal? Moi boa noite. De feito, un dos primeiros actos nos que participou a delegación galega foi un minuto de silencio convocado no stand de Andalucía. De seguido lles contamos máis deste arranque de Fitur, antes imos cos titulares. Arquivada a causa polo vertido de pellets do Toconao, o xulgado de Noia non aprecia responsabilidade penal, posto que a empresa cumpría co protocolo de carga. Unha vintena de colectivos sociais e do sector do mar presenta alegacións ao proxecto para construir unha planta de betume no porto de Vilagarcía. Creen que terá un forte impacto na ría da Arousa. O alcalde da Pobra manterá unha reunión co xefe da demarcación de costas para avaliar o estado do paseo dos Areos. Varios treitos da estrutura presentan risco de derrube. A Praza de Abastos de Vilagarcía segue a ser un mercado excelente. O conselleiro de Comercio visitou hoxe a praza para renovar este selo de calidade. Os Feroz son tamén unha oportunidade formativa. 80 alumnos da Universidade de Vigo, do Carlos Oroza e da Aula de Teatro están a participar na organización dos premios. Estamos nas novas do día, comezamos. Prisión provisional comunicada e sen fianza para o presunto autor dun intento de homicidio en Ribeira. Os feitos aconteceron o pasado mes de novembro no lugar de Vixán, na parroquia ribeirense de Carreira, cando o acusado asestou varias coiteladas ao seu pai, deixando o ferido de gravidade. A vítima tivo que ser trasladada ao UCI do Clínico de Santiago, mentres que o seu agresor foi ingresado na unidade de psiquiatría do Hospital de Conxo. Ali permaneceu durante máis de 2 meses ata que estivo en condicións de prestar declaración no xulgado de instrución número 1 de Ribeira, que decretou o seu ingreso na cadea á espera de xuízo. O Tribunal de Instancia de Noia acordou o arquivo da causa do vertido dos pellets do Toconao. A investigación concluiu que a caída pola borda dos contedores foi consecuencia dun golpe de mar e que a empresa cumpría cos protocolos de carga. O xulgado de Noia decretou o sobresemento da causa aberta pola vertedura dos pellets acontecida en decembro de 2023, cando o buque Toconao perdeu 6 contedores dos que transportaba. A xuíza non aprecia responsabilidades penais, posto que a perda da carga debeuse ás malas condicións meteorolóxicas, cunha forte ondada que bateu contra a embarcación facendo que os contedores caeran pola borda. Tanto o informe da Dirección Xeral da Garda Civil como do Servizo de Vixilancia Marítima e mesmo a información achegada polo armador e a empresa fretadora conclúen que se cumprían os protocolos de carga sen incorrer en ningunha irregularidade. En canto á toxicidade da vertedura e a afección ambiental, o auto establece que as análisis dos pellets non revelaron concentración de substancias tóxicas na súa composición, polo que non se prevé un impacto significativo a medio ou longo prazo. Conclúe tamén a xuíza que apenas se atoparon restos en zonas protegidas, polo que non se prevén danos no ecosistema dunar do Parque Natural de Corrubedo ou na contorna das Illas Atlánticas. A sentenza non é firme, posto que cabe recurso ante a Audiencia Provincial da Coruña. O proxecto para instalar unha planta de betumes no porto de Vilagarcía non gusta ao sector do mar e a colectivos veciñais. Baixo o paraugas da Plataforma en Defensa da Ría da Arousa, unha vintena de organizacións presentou alegacións contra a proposta que a Xunta de Galicia cualificou como de interese estratégico. Para os colectivos, esta planta suporía un risco potencial de que afecte dende a perspectiva ambiental e da saúde os intereses xerais da maioría da poboación da Ría da Arousa e a súa produción marisqueira. De feito, temen que a instalación poida prexudicar os espazos protexidos da ría. Chaman a atención sobre o forte incremento que suporá este almacén no tráfico marítimo da zona. Non en van, o 90% dos traslados serán marítimos, tanto para abastecer os 288.000 metros cúbicos de betume que se poden almacenar como para distribuílo pola vía marítima. Nas súas alegacións argumentan tamén que a instalación debería localizarse nun porto exterior do litoral
litoral galego no que a afectación sexa menor, non no porto interior, din da ría máis produtiva e con maior superficie marítimo terrestre protexida, como é a da Arousa. Segundo a documentación do proxecto que se someteu a exposición pública, esta planta de betumes suporá un investimento aproximado de 21 millóns de euros e creará 18 postos de traballo. O Concello da Pobra busca unha solución integral aos problemas que presenta o paseo dos Areos, con risco de derrube en varios treitos. Nunha próxima reunión coa demarcación de costas, o alcalde da Pobra proporá retomar o proxecto que contemplaba a demolición da maior parte da estrutura para a recuperación do espazo natural. A pasada semana, o Concello da Pobra víase na obriga de pechar varios treitos do Paseo dos Areos ante o risco de derrubamento. A estrutura atópase moi danada pola erosión provocada pola acción do mareos temporais que deixou algúns tramos da pasarela prácticamente no aire. A solución non é doada, posto que son varias as administracións con competencias na zona, aínda que a principal responsable é a demarcación de costas quen acometeu a súa construción e mantemento. Xa falei con el que din xa inmediatamente en canto veña de alá pois para unha reunión, pero decir que xa mandaron un técnico para evaluar os daños, estuvo mirando exactamente cales eran, bueno, pois os daños que tiña o paseo. Son daños considerables e importantes, non? Porque unha parte do paseo está prácticamente no aire, o sea, estuvo socavando o mar toda a parte por debaixo da estructura do paseo está no aire. Nesa xuntanza, o alcalde proporá a demolición de boa parte do paseo e a recuperación do espazo natural no entronque coas Xunqueiras, tal e como recolle o proxecto inicialmente plantexado por Costas. É unha zona, ademais, que está exposta continuamente a este tipo de vaivéns. Eu penso que había que tomar unha decisión en canto a este tema, unha decisión que xa non só afectaría a reconstrucción do paseo. Eu, desde logo, voulle a propoñer ao xefe de Costas pois mirar o proxecto que se iba a realizar no que é na zona final dos Areos, que era un proxecto que precisamente contemplaba a demolición de gran parte do paseo e gañar todo o que é o espacio natural de praia, enlazar xunto con prácticamente a Xunqueira, pois a ver se iso podemos votar con ese proxecto para adiante. Estaba aí metida tamén pois patrimonio da Xunta de Galicia, que no seu momento pois considerou que debía introducir alegacións con respecto ás naves. Entonces, bueno, a ver se somos capaces de alcanzar aí algún tipo de acordo, incluso para poder incluso manter as naves e cambiar un pouquiño o proxecto en ese sentido. Dende o Concello entenden que debería acometerse unha actuación integral en lugar da reconstrución dos treitos afectados, posto que ao tratarse dunha zona moi exposta á acción das mareas, o problema persistirá. O PSDG exixe no Parlamento a posta en marcha dun protocolo de baleirado dos encoros para reducir a súa afectación sobre os bancos marisqueiros. Na iniciativa defendida pola voceira de Pesca e Marisqueo do Grupo Socialista, Paloma Castro, instan a Xunta de Galicia a exixir unha maior planificación por parte das empresas concesionarias destas infraestructuras, que adoitan liberar grandes cantidades de auga doce sen previo aviso ás confrarías e concellos afectados. A baixada da salinidade ten como consecuencia un incremento da mortalidade do marisco, tal e como levan tempo advertindo as confrarías afectadas nas rías de Arousa e Muros Noia. Galicia e as Rías Baixas xa se promocionan en Fitur. Hoxe arrancou en Madrid a edición número 46 da Feira Internacional de Turismo, marcada tamén polo accidente ferroviario de Córdoba. De feito, un dos primeiros actos no que participou a delegación galega foi un minuto de silencio convocado no stand de Andalucía. O director de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, sumouse a ese acto de lembranza ás vítimas da traxedia de Adamuz. Nesta terceira xornada
xornada de loito oficial tamén houbo cambios na axenda de actos programados no stand galego. De feito, a visita do presidente da Xunta, que estaba prevista para esta primeira xornada, trasladouse o venres. Tampouco asistiron hoxe ao acto inaugural os reis de España, que acostuman cortar a cinta inaugural na primeira xornada. Neste caso, a súa ausencia débese a que o rei asistiu hoxe a outro acto no Parlamento Europeo en Estrasburgo. A visita real finalmente producirase este xoves a mañá. Galicia está presente un ano máis en Fitur, centrando a súa campaña na marca Galicia Calidade. A proposta busca amosar o turismo na nosa comunidade a través de experiencias concretas. Pon o foco, por exemplo, no eclipse solar de agosto no Camiño de Santiago e na nosa oferta gastronómica. Todo nun stand de máis de 1.200 metros cadrados, o maior ata o momento, que mestura tecnoloxía e sostibilidade. Galicia ten máis presenza ca nunca na Feria Internacional de Turismo que comezou este mércores en Madrid. O stand galego medrou en superficie un 14% máis que na edición anterior. Ten máis de 1.200 metros cadrados e o máis grande que ata o momento trouxo aquí a nosa comunidade. Un recinto de máis de 1.200 metros cadrados no que apostamos por difundir esa marca país, esa marca tan importante que resume todo o que sabemos facer ben os galegos. Galicia Calidade. Baixo esa marca artellase a estrategia turística este ano, unha marca que xa non só funciona como distintivo de produto, senón como unha definición do destino. Galicia Calidade lévase ao eido turístico e, de feito, pois temos xa unha campaña para difundir esta marca entre os nosos clientes turísticos e nos nosos mercados emisores. No stand galego ponse o foco en experiencias concretas dende o termalismo e a gastronomía o Camiño de Santiago, pasando pola promoción de rutas culturais ou do eclipse solar do 12 de agosto, xa que Galicia é o mellor lugar de Europa para contemplalo. Unha aposta por os produtos relacionados coa natureza, o patrimonio, tamén a gastronomía, como non, e, por suposto, o Camiño de Santiago, tendo moi presente que o ano 2027 será un ano xacobeo. O expositor galego concentrará ata este venres medio cento de actos promocionais. Vai haber preto de 50 presentacións de produtos e de destinos que engloban Galicia, e para nós é un orgullo que institucións e asociacións encargadas da promoción turística en toda Galicia pois conten con nós para presentar a súa oferta turística. Ademais, Galicia preséntase cunha imaxe renovada, cunha posta en escena que mestura tecnoloxía e sostibilidade con paneis elaborados con máis de 52.000 botellas de plástico recicladas. Temos presenza da natureza, da gastronomía, temos presenza do patrimonio, do Camiño de Santiago e, como peculiaridades, podemos decir que parte das paredes deste stand están feitas con plástico reciclado de botellas de plástico. É unha aposta que levamos poñendo en práctica desde hai anos, desde Turismo de Galicia, a sostibilidade en canto aos materiais que se utilizan no noso stand. A escenografía complétase cun ceo digital, pantallas en movimento ou materiais reflectantes. Por terceiro ano consecutivo, Poio conta cunha presenza destacada en Fitur. O municipio presentou este mércores a súa oferta turística nun acto no stand de Pueblos Mágicos de España. A natureza, o patrimonio, o mar e a gastronomía son os eixos dunha campaña que presenta o Concello como un destino único. Poio promocionase en Fitur por terceiro ano consecutivo como un destino único. O municipio desvelou este mércores no stand de Pueblos Mágicos de España a súa proposta deste 2026 coa presentación de Con Barro Poio, Pueblo Mágico. Por terceiro ano consecutivo, Poio está en Fitur, na feira internacional máis importante de turismo, e sobre todo o que vimos é atraer o que somos, es decir, traemos un contido propio, hoxe teremos esa presentación en Pueblos Máxicos, donde vamos a presentar o que é Con Barro, donde vamos a presentar Poio. Unha estrategia turística que se centra na realidade do que o Concello se maquillaxes e con toda a súa riqueza, natureza, patrimonio, mar e gastronomía. Cada vez máis os visitantes que veñen ao noso Concello veñen buscando un pouco todo eso, é dicir, xa non só a xente busca sol e praia, que tamén o temos en Poio, sino que buscan o disfrute da natureza, unha calidade de vida sostible, é dicir, despois eses deportes da natureza, temos mar, temos
un dos portos máis importantes en este caso de toda Galicia e sobre todo pois, temos zonas tan importantes como pode ser a Illa de Tambo, como pode ser o Monte Castrove, como pode ser o Bosco de Colón, das Secollas, temos historia e tamén temos o que é praia e como non, gastronomía, somos un dos concellos que máis estrellas Michelin ten de toda Galicia, temos unha importancia tamén en toda a hostelería do noso concello e sobre todo temos unha oferta que dura os 365 días do ano. O Concello de Poio figura no mapa de pueblos mágicos de España grazas á beleza e singularidade do núcleo de Combarro, un reclamo pro visitante que, como destino único, achégase a esta vila o tempo que goza do resto do municipio. Non deixa de ser un distintivo que nos permite diferenciar este produto donde estamos de alguna maneira ofrecendo patrimonio, cultura e sobre todo o que somos, é dicir, nos o que non queremos é disfrazar o noso concello. Nos aquí a Fitur vimos coa nosa realidade, vimos coa nosa xente, cos nosos produtos e sobre todo a mostrar o que é Poio en sí, o que é Combarro e todas as súas parroquias. Ademais, Poio pode presumir de promocionarse nun dos puntos estratégicos de Fitur. O municipio conta con estes cartéis promocionais xusto no acceso principal do pabillón 9, onde está o stand de Galicia, así como de outras moitas comunidades. Nun lugar estratégico onde todo o mundo que pasa e se fixa nel, son moitos os alcaldes e persoas que nos preguntan cando é e como fomos capaces de conseguir ter ese posicionamento tan importante nesta feira e para nós eso é un estratégico porque está na entrada e saída do que é a feira de Fitur. Polo punto no que está instalado, calcúlase que pasarán estes días uns 250.000 asistentes. Sanxenxo tamén se promociona na Feira Internacional de Turismo. Este ano o municipio centra parte da súa campaña no Pazo de Quintáns. Trátase dun ben de interese cultural que o Concello acaba de converter no novo Centro da Cultura Gastronómica das Rías Baixas. No mostrador informativo co que conta Sanxenxo en Fitur podemos atopar un folleto que ofrece información sobre o Pazo, centrado no seu valor patrimonial e a súa nova función de embaixador gastronómico das Rías Baixas. O Pazo Quintáns é, pois, digamos, un pazo moi antigo, é un BIC, e transformarlo pois, vai a ser o centro da cultura gastronómica das Rías Baixas. Non? Ten unhas salas con contenido interactivo, contenido audiovisual, pois, onde se van a conocer as costumbres e as tradicións pois, das Rías Baixas, tanto pois, na agricultura, na pesca, na gastronomía, etc. Eu creo que vai ser pois un punto neurálgico onde se vai a poñer o que decía antes, non? A tradición, o valor, a gastronomía das Rías Baixas, que creo que é unha das mellores ou a mellor gastronomía creo que de España e que aí creo que se vai a poñer en valor. Mais alá da nosa contorna, outros territorios de Galicia tiveron nesta primeira xornada un peso destacado. É o caso dos 26 municipios que integran a Ribeira Sacra, un territorio que aspira a converterse en patrimonio mundial. Na recta final da candidatura, que se resolverá en xullo, hoxe o conselleiro de Cultura manifestou en Fitur o seu optimismo e confianza para facerse con este recoñecemento. O turismo está moi implicado tamén neste proxecto na candidatura Ribeira Sacra. Eu creo que, o decía na miña intervención, non? Si algo define esa Galicia do patrimonio natural, esa Galicia do patrimonio cultural, esa Galicia dos 1000 ríos, si algo define perfectamente, aglutina todas esas cuestións en un espazo concreto, eso é a Ribeira Sacra. Non? Para Galicia é moi importante sumar esta sexta candidatura que se ven a unir as outras 5 vinculadas co Camiño de Santiago, con Santiago de Compostela e a súa catedral, ca Muralla de Lugo, ca Torre de Hércules. Creo que sería maravilloso, sería magnífico que neste mes de xuño conseguíramos que a UNESCO declarase a Ribeira Sacra como Patrimonio Mundial da Humanidade. Tempo para publicidade, non marchen. Con Fitur arrancando en Madrid, o Partido Popular de Pontevedra lamenta a ausencia do Concello nesta Feira Internacional de Turismo. Hoxe a concelleira Silvia Junco sinalou que se trata do terceiro ano consecutivo no que o goberno local decide non participar desta cita. Mentres no seu lugar o alcalde opta por manter unha axenda de viaxes institucionais para o primeiro trimestre do 2026, con visitas ao Banco Mundial de Washington nos Estados Unidos ou a Italia. Para os populares, Fitur
Fitur é un escaparate estratégico para a promoción turística e unha oportunidade fundamental, din, para posicionar Pontevedra no mercado nacional e internacional. E sinalan que o 90% das persoas atendidas o pasado verán na Oficina de Turismo de Pontevedra era de orixe español. Pontevedra e Ourense son, aseguran, as dúas únicas cidades galegas que non terán presenza nesta nova edición de Fitur. Desde el Partido Popular de Pontevedra nos gustaría saber cuál es el plan estratégico del concello a la hora de elegir qué destinos son interesantes y cuáles no. Y con esta ya van 3 las oportunidades perdidas de forma consecutiva. Pero para el 2027 yo le pido al Gobierno de Lores que recapacite, que tenga en cuenta que ese año será el Año Santo y otra vez que Pontevedra tiene en Fitur una oportunidad magnífica para fortalecer su colaboración institucional, atraer nuevos turoperadores y visitantes que conozcan, pues esta maravillosa ciudad. Visitado o conselleiro de Comercio a tenda de Arroupa en Vilagarcía. José González puxo en valor este proxecto impulsado por Cáritas Diocesana de Santiago, que foi distinguido co galardón de Comercio Sostible na última edición dos premios do Comercio Galego. Unha iniciativa que integra inclusión social, inserción laboral e actividade comercial. En Vilagarcía de Arousa, Cáritas Diocesana de Santiago é a encargada de converter a roupa usada en oportunidades de emprego. Faino a través do seu proxecto A Roupa, que conta cunha tenda na Vila Arousa. A roupa, en todo o ciclo, dende a recollida hasta a entrega social, a venta, con toda a reciclase por en medio, a clasificación e a evidencia de que é posible traballar na economía social en un compromiso dende os concellos que están obrigados desde 1 de xaneiro do ano pasado en a xestión a través de empresas de inserción social como é a Roupa. É un compromiso de Galicia para Galicia. É un compromiso creando emprego aquí e xestionando aquí, mellorando todo o ciclo tamén medioambiental en Galicia. Ata este establecemento achegouse hoxe o conselleiro de Comercio, José González, puxo en valor este proxecto e o traballo que leva realizando dende hai unha década e que foi distinguido co galardón de Comercio Sostible na última edición dos premios do Comercio Galego. Por unha banda, damoslle, dixéramos, unha vida máis longa ao que é o textil, a través deste proxecto tan interesante, tan impresionante que ten Cáritas de recuperar toda esa roupa, e ao mesmo tempo estamos a través do negocio, a través da actividade económica, dando tamén a posibilidade de desenvolver unha vida digna a xente que está en risco de exclusión. Baixo a súa marca, a Roupa integra a inclusión social e inserción laboral de persoas en risco ou situación de exclusión e actividade comercial, cun impacto positivo tanto social como ambiental. Actualmente dá traballo a 35 persoas en toda Galicia. Un proxecto, claro, como é a Roupa, que pone en evidencia que é posible traballar creando emprego de calidade para persoas en situación ou risco de exclusión. A Roupa ten 35 traballadores, dos cais 80% son persoas que están en itinerario de inserción sociolaboral. Por lo tanto, un compromiso de éxito por la economía social. En Vilagarcía son os encargados de xestionar o textil que rematan nos colectores que se reparten pola vila. Unha colaboración que funciona dende hai anos e que contenta a todas as partes. Para os concellos tamén é unha reducción na recollida neste caso de residuos, por lo tanto tamén unha contribución económica á propia veciñanza de Vilagarcía e por lo tanto non podemos máis que estar agradecidos porque Cáritas decidir abrir tamén esta tenda da Roupa en Vilagarcía fai uns meses e todo o noso recoñecemento, o noso apoio. López lembrou que mañá o DOGA publica a convocatoria das axudas 2026 ás empresas de inserción dotadas con 1,5 millóns de euros destinadas a cubrir custos salariais e os gastos adicionais derivados da contratación de persoas en situación de exclusión. Estímase que poderán beneficiarse 17 empresas que darán emprego a alrededor de 170 persoas. Tras a visita á tenda de roupa de Cáritas, o conselleiro achegouse ata a Praza de Abastos Vilagarcía para renovar o selo de Mercado Excelente, un recoñecemento impulsado pola Xunta que acredita a capacidade deste mercado para adaptarse aos novos retos. José González destacou o bo facer de praceiros e praceiras, resaltando o seu compromiso por diferenciarse e adaptarse ás novas tendencias de consumo sen renunciar á súa esencia e autenticidade. O tempo lembrou que este luns o Consello da Xunta
Xunta aprobou unha nova convocatoria de axudas destinada a dinamizar e potenciar as prazas de abastos galegas, así como impulsar a súa certificación como mercados excelentes. Esta liña de apoio contará cun orzamento de preto de 2,23 millóns de euros, a través da cal a Xunta respaldou nos últimos anos a praza de Vilagarcía, con ao redor de 118.000 euros. Para iso contamos cunha orden de axuda de máis de 2 millóns de euros que está, se levou a Consello nesta mesma semana, na que o que facemos en primeiro lugar a diagnose, non? Ver como está a praza, falar moito cos prazeiros, que é unha cuestión moi importante, buscar como se pode desenvolver a futuro e a partir de aí apoiar todas as reformas que sexan necesarias. Eu creo que as prazas de abastos, se se apoia o comercio local, ten que ir no medio, por suposto, sempre as prazas de abastos que son ese exemplo de comercio de proximidade. Pontevedra aposta por converter os Premios Feroz nunha aula aberta para o estudantado e o voluntariado da cidade. Máis de 80 alumnos e alumnas da Universidade de Vigo, o Centro Integrado de FP Carlos Oroza e da Aula Municipal de Teatro intégranse na organización da cita. A eles súmase o coro do Instituto da Xunqueira 1, que actuará na gala deste sábado. Dos Premios Feroz tamén se aprende. O Concello de Pontevedra aposta por converter este importante evento nunha oportunidade formativa para o estudantado da cidade. Así, máis de 80 alumnos e alumnas están a participar de xeito voluntario na súa organización. Unha das características, non, e da idea inicial que tiñamos para celebrar os Feroz en Pontevedra, que eso significara un revulsivo non só para a xente do audiovisual ou da cinematografía, sino para toda a cidade. E efectivamente estamos orgullosísimos de como está participando os cidadáns, asistindo a proxeccións, debates, coloquios, etc., e tamén dos centros de educación. Entre os voluntarios que colaboran están os 9 integrantes da Aula de Teatro Municipal. Están a facer de dobres dos presentadores oficiais durante os ensaios. Unha experiencia nova para todos eles. Un subido no momento en que se enteraron desa posibilidade e entón o que están é facendo probas de cámara, probas de voz, lendo os textos dos presentadores, é dicir, todo un proceso técnico que para elas é novidoso, hai que ter en conta que son afeccionadas, entón, bueno, pues isto supón un cambio de altura, por decirlo así, a nivel interpretativo, porque a fin de contas, bueno, pues están interpretando. Outra das entidades que participan nos Feroz é o Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. No seu caso, a colaboración involucra estudantes dos ciclos de guía e asistencia turística e a primeira promoción do novo máster de FP en coordinación de persoal para eventos. Estamos de estreno con este máster de FP, con este curso de especialización, entonces que mellor estreno que poida participar o noso alumnado de xeito voluntario nesta organización. Entón, estar de cerca ou participar tan de cerca nun evento como este é un soño, porque o resto quedanos en cousiñas máis pequenas, entonces están motivadísimos. Dende a Facultade de Comunicación ven toda esta experiencia como unha oportunidade para o seu alumnado de entrar en contacto directo coa realidade profesional do sector, non só na organización da gala, tamén en todas as actividades que se desenvolveron ao longo do ano. Estamos falando de estudiantes de Publicidade e Relacións Públicas que conocen a realidade da organización de eventos e van a conocer un dos eventos de maior tamaño, de maior calado desde dentro e, por suposto, os estudiantes do grado de Comunicación Audiovisual que están en contacto directo coa realidade do sector e con os profesionais do sector. Entonces, creo que foi máis que un acerto por parte do Concello esta aposta en moitísimos sentidos e no formativo, pois especificamente. A ele súmase o coro do Instituto da Xunqueira 1. Como xa anunciaron dende a organización dos Feroz, actuarán durante a gala deste sábado. O Auditorio de Ribeira acollerá o venres 6 de febreiro a representación de Memorias dun neno labrego, unha adaptación do clásico de Neira Vilas. A obra está producida polo Centro Dramático Galego e baixo a dirección artística de Cándido Pazó.
Este venres sairán a venda as entradas para poder ver en Ribeira a readaptación dun clásico da literatura galega. O Centro Dramático Galego achegará ata Vila Barbanza Memorias dun neno labrego no marco da súa xira por 9 vilas galegas tras a súa estrea en Compostela. E espero que sea pois un cheo total e que teñamos esas casi 480 plazas cheas a rebosar con esta obra, que é unha obra universal de Xosé Neira Vilas, unha obra das máis coñecidas da literatura galega, traducida a moitísimos idiomas e que, bueno, que se fai con motivo do 10º pasamento do autor. Antes da estrea levábamos vendidas 2.500 entradas, agora van máis de 4.000, non hai xa para as funcións en Santiago de Compostela un só asento libre, hai xente que anda no rebusque das entradas a ver se aparece algunha pola porta, e iso é maravilloso pro teatro. Na xira que temos agora de 9 funcións por todo o territorio, xira inicial, tamén está a venda a moi bo ritmo, entón dicirlle a xente que compre xa a entrada, que de última hora non vai haber, porque a demanda é moi alta. Cun elenco de luxo composto por Xulio Abonjo, Manuel Cortés, Iris Darriba, Mónica García, Federico Pérez Rey, Santi Romay e Ana Santos, o director Cándido Pazó reinterpreta a obra de Neira Vilas dende unha nova perspectiva que alude á memoria colectiva a través da propia memoria de Balbino. Pago que iso de son Balbino, como quen dixe un ninguén, o digan todos os actores, ele é Balbino, como quen di un ninguén, ele, porque é unha maneira de decir recoñecemos todos como colectivo na memoria desta persoa concreta a nosa propia memoria. Esta é unha das dimensións da nova versión. Outra é que eu quixen centrarme na relación que certas xeracións, entre as que está a miña, eu nací nos 60, tiñamos cos nosos pais. Era unha relación problemática, os nosos pais viviron tempos moi duros, certamente estaban afeitos a ter unha relación cos fillos que moitas veces mesmo era brutal, sempre dura, pero moitas veces mesmo brutal, cada quen efectivamente coas súas características concretas, e é como que temos, non diría un axuste de contas, que é moi forte, pero sí unha revisión pendente desa relación. As entradas a 5 euros poderán adquirirse tanto na web ataquilla.com como na Oficina de Atención Cidadá do Concello de Ribeira. Vento en popa a toda vela é o título do ciclo de concertos de butaca que a Banda de Música de Pontevedra desenvolverá no Teatro Principal. Trátase da programación para a segunda metade da súa tempada 2025-2026, que arranca este mesmo sábado. E para todos eles convidamos as veciñas e os veciños de Pontevedra que se acheguen polo Teatro Principal, porque a Banda de Música de Pontevedra é un dos principais luxos musicais que temos na nosa cidade. Contarmos cunha agrupación como esta, que é quen de facer este ciclo de butaca sinfónico, se non me confundo, pois é, como vos decía, un luxo para Pontevedra e un espectáculo que non en todos os sitios se pode disfrutar cunha programación desta calidade. Concertos abertos para todo o público, coa idea de chegar, pois eso, ao maior número de xente e de idades. Intentamos, pois eso, que non só veña xente dunha determinada idade, sino que veña pois público de todos os ámbitos a nivel edad, e que esperamos e pensamos que vai a gustar moito. O calendario contempla 5 citas. Este sábado 24 de xaneiro ás 8 da tarde celebrarase o concerto Cantos da Natureza, no que a Banda de Música estará dirixida por Víctor M. Vilariño como director convidado. O 28 de febreiro será a quenda de Raigame, unha sesión dedicada ás raíces musicais galegas e a pezas con identidade propia, mentres que o 21 de marzo o concerto levará por título Dende a Sétima Arte, cun percorrido polas bandas sonoras máis recoñecibles do cinema.
cinema. Peregrinaxe das danzas en colaboración co Conservatorio Profesional Manuel Quiroga o 26 de abril ás 12 do mediodía e de paseo por Broadway o 31 de maio tamén ás 12 pecharán o ciclo. Neste último concerto a Banda de Música de Pontevedra contará coa soprano María Penas e o barítono Pedro Martínez, que interpretarán clásicos do teatro musical. A entrada en todos os casos será de balde. O Concello de Boiro desenvolverá un obradoiro de bonecas prehistóricas no Centro Arqueolóxico do Barbanza. Na actividade prevista pro sábado 14 de febreiro, os participantes terán ocasión de descubrir e manipular réplicas de ferramentas prehistóricas, mentres que a rapazada pintará e recortará bonecas con traxes e elementos da época. Desenvolverase en dúas sesións de mañá e tarde, unha ás 11:30 e outra a partir das 5. Aínda que a asistencia de balde é preciso realizar inscripción previa a través da web centroarqueolóxicodobarbanza.org, posto que a capacidade está limitada a 15 prazas por quenda. Ata aquí chegou a edición deste mércores 21 de xaneiro das Novas do Día. Voltamos mañá con máis actualidade. Sexan felices.